explicar as razóns polas que tomamos esta decisión. Ten amplísima tradición en boa parte dos concellos galegos. De feito, máis do 60% dos concellos en Galicia elixen algunha destas datas de entroido como festivo local. Hai multitude de manifestacións, ritos, expresións que beben da tradición e que ademais saben adaptarse aos novos tempos para manter a potencia que ten o entroido en Galicia. Sirve ademais para reivindicar a identidade de moitos concellos, ás veces de moitas parroquias, tradicións que levan moitísimo tempo, que favorecen a sociabilidade, o intercambio interxeracional, a participación dende os máis cativos ata a xente de maioridade, e ademais ten unha importantísima presencia nas artes e nas letras galegas, tanto nas galegas e incluso de fora da comunidade. É certo, decía que declaramos o conxunto dos entroidos galegos BIC, é certo que hai entroidos galegos que xa teñen este recoñecemento individual, que hai entroidos declarados festas de interese turístico, pero agora o que se trata é de ter unha visión de conxunto dos entroidos e recoñecer e proteger o entroido galego, como decía, no seu conxunto, en todas as súas manifestacións, celebracións e lugares. Que supoñe este recoñecemento? Pois establecer unha serie de garantías. Por exemplo, garantir que imos, a partir de arquivar os documentos relacionados con este patrimonio inmaterial para que non se perdan. Promover, ademais, a incorporación do fenómeno do entroido en Galicia como fenómeno cultural o ensino, e tamén crear un repositorio con documentación, testemunhas e material audiovisual que se vaya recompilando sobre os diversos entroidos en Galicia. Con esta declaración elévase a 784 os bens de interese cultural que hai en Galicia recoñecidos pola Xunta. Decía que hai varios cambios de acordo, varios acordos a proposta da Consellería de Cultura. O que agora paso a relatar supón seguir axudando e incrementando ademais un 16% o apoio da Xunta para a organización dos premios Mestre Mateo de Audiovisual. Vanse celebrar na 23ª edición no Concello de Lalín en poucas semanas, o vindeiro día 15, e son 70.000 euros para axudar a Academia Galega do Audiovisual con esta gala que vai premiar os mellores traballos no eido audiovisual en 25 categorías. E o último, o derradeiro acordo, a proposta da Consellería de Cultura, ten que ver co Teatro Fraga, e, como saben, foi adquirido recentemente, conxuntamente pola Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia, coa intención de, primeiro, rehabilitalo, concluir a súa rehabilitación e, despois, darlle unha nova vida e convertirlo nun centro irradiador de cultura no Concello de Vigo e na súa contorna e, en definitiva, en toda Galicia. Por tanto, o que fixemos foi darlle o visto e prace o plan de usos do Teatro Fraga, que, xa digo, quere convertir este edificio histórico nun centro cultural de referencia en todo o noreste peninsular. Foi un plan moi traballado, pedimos colaboración a multitude de entidades culturais e mesmo a particulares, a artistas, para que fixeran cosas achegas as mellores suxestións para o resultado final. Hubo moita participación, incluso cidadáns anónimos, e ao final o resultado este plan de usos que hoxe aprobamos e que vai convertir o Teatro Fraga nun centro polivalente. Vai ter un espazo, o Teatro Fraga, para innovación e experimentación artística, albergando residencias artísticas, actividades formativas para profesionais de todo o noreste peninsular. Vai haber tamén unha sala con capacidade de ata 2.000 espectadores, que terá unha ampla programación de teatro, concertos, festivais, congresos, e tamén vai albergar un museo sobre o desenvolvemento do cinema en Vigo, non só nesta sala, que durante 80 anos foi un centro en canto ao cinema na cidade de Vigo, sino tamén sobre todo o desenvolvemento do cinema na cidade, 80 anos de historia do cinema en Vigo. Vaise a recuperar, por exemplo, o histórico órgano do Cine Fraga, é único en toda España, por lo tanto, volverá a ter un uso, e tamén vai haber neste plan de usos, que será presentado en vindeiros días, un apartado especial para os máis cativos, para que poidan disfrutar especificamente do Teatro Fraga. Por exemplo, vaise poñer en marcha un club infantil,
para que os rapaces asistan a eventos dirixidos a eles no Teatro Fraga. Vai haber multitud de actividades dirixidos aos máis novos e, en definitiva, o que buscamos é que os vigueses recuperen un anaco da súa historia nesta segunda vida que vai ter o Teatro Cine Fraga unha vez que este completamente restaurado e en marcha, plenamente desplegado, este plan de usos que os aprobamos. Decía que estos eran os anuncios respecto dos acordos propostos pola Consellería de Cultura. Ahora, a cambio de acordo e de Consellería, a proposta da Consellería de Vivenda, hoxe demoslle luz verde a convocar un concurso de ideas e, despois do concurso de ideas, redactar un proxecto para a rehabilitación do Pazo da Urraca, na cidade de Lugo, e da zona UI8, é dicir, a zona que está entre a muralla e este inmoble do Pazo de Doña Urraca. Son 507.000 euros destinados a este concurso de ideas e a redacción do posterior proxecto. Con que obxectivo? Pois con restaurar este mesmo pazo e 4 edificios que están próximos. Tamén demoler un inmoble que está na franxa entre o pazo e a muralla e construir outros 3. Este sería o obxectivo. E para que? Pois para que queden dispoñibles 16 novas vivendas, 6 nos edificios rehabilitados e 10 nos de nova construción. Con este concurso de ideas, o que buscamos é redactar un proxecto que garanta a máxima calidade arquitectónica nun entorno como é o barrio lucense da Tinería, que a Xunta de Galicia ven coidando en canto a súa rehabilitación, como saben, nos últimos anos especialmente. Cambio de acordo, isto é un acordo, máis que un acordo, é un balance, o que lle dimos o visto bo neste Consello da Xunta, a proposta da Consellería de Presidencia e que refírese á utilización e como foi medrando a utilización do transporte público por estrada entre a poboación galega. Hai dúas tarxetas que promocionan o uso do transporte público interurbano dirixido especialmente a dos colectivos, especificamente a tarxeta Xente Nova para os menores de 21 anos e a tarxeta máis 65 para os que teñen esta idade, que permite a estes dous colectivos viaxar totalmente de balde nos autobuses interurbanos de Galicia, no transporte marítimo da Ría de Vigo e no ferrocarril de proximidade na área de Ferrol. Pois ben, os datos do balanzo que hoxe coñecimos revelan que máis de 337.000 menores de 21 anos e maiores de 65 beneficiáronse das respectivas tarxetas no ano 2024. Isto lles permitiu un aforro de case 17 millóns de euros respecto do que terían que pagar se non disfrutaran destas tarxetas. Por facerlles un desglose entre as dúas, a tarxeta máis 65 foron 148.500 maiores de idade os que teñen esta tarxeta para poder viaxar de balde e realizaron, é unha tarxeta de recente creación, máis de 3 millóns de viaxes dende que está instaurada. En o caso dos menores de 21 son casi 189.000 e que, ademais, isto vai medrando con a Boa Nova, é un 16% máis que no ano 2023 de usuarios que realizaron case 7 millóns de viaxes de balde con esta tarxeta, que é unha nova cifra récord en canto a utilización da xente máis nova do transporte público en Galicia. Dende que pusemos en marcha estas tarxetas, a Xunta de Galicia destinou casi 34 millóns de euros e temos claro que hai que seguir reforzando esta aposta e no ano 2025 imos destinar a estas dúas tarxetas 17 millóns de euros, que son 3 millóns de euros máis que no ano 2024 para seguir progresando en canto a utilización do transporte público, especialmente por estes dous colectivos. Outro acordo, por unificalos tamén a proposta da Consellería de Presidencia que ten que ver coa mobilidade, perdone, para non ir. Sí, perdón. O digo para dar os dous xuntos, ten que ver tamén con aspectos de mobilidade. É un informe que presentou un informe técnico elaborado polos técnicos da Dirección Xeral de Mobilidade respecto aos prazos necesarios para executar as infraestructuras do lado español, do lado galego, respecto ao Porto Galicia, ao AVE Lisboa-Galicia. Saben que a semana pasada
asistín a un acto onde estaba presente o ministro de Infraestructuras portugués, que deu un dato certo. Ano 2032 chegaría o AVE á fronteira con Galicia, deu ese dato, se comprometeu, que por outra banda era o dato acordado na cimeira, na última cimeira que se celebrou entre España e Portugal, non era ninguna novidade o compromiso taxante adquirido polo ministro é o que toca, só dixemos naquel momento, polo tanto, hai que seguir insistindo e que no lado español, polo Ministerio de Fomento, fagan os trámites e as licitacións e as consignacións orzamentarias necesarias para tamén poder cumplir a nosa parte. Pois ben, este informe, despois lles facilitaremos os prazos desglosados, o que apunta, o que establece, o que nos temíamos, xa temos denunciado en outras ocasións, é que, no mellor dos casos, se empezara a traballar inmediatamente, máis alá dos trámites que están máis que iniciados, non estaría finalizado ata polo menos o ano 2034. Estou falando da salida sur que chega ata Porriño, porque dende Porriño ata a frontera portuguesa nada sabemos a día de hoxe. Pero xa que o que se estaba discutindo estes días era a saída sur, o informe que hoxe coñecimos, o cronograma ten que ver con esta saída sur. O estudio informativo xa tiña que estar rematado en decembro, así se nos anunciou, agora se anuncia para antes do verán. Supoñendo que se cumprira ese prazo, faltarían, xa digo que facilitaremos todo ese cronograma detallado, faltaría a tramitación ambiental, 18 meses, despois a contratación do proxecto, licitación das obras e execución das obras. Todos eses trámites serían 3 anos, máis a licitación das obras, por a súa complexidade, non poderían levar, no mellor dos casos, máis aló de 5 ou 6 anos. A partir de aquí, isto é o que se establece cunha tramitación normal. Insisto, ano 2034. Hai algúns trámites, e vendo o ritmo observado a toda agora das consignacións orzamentarias, por desgracia, nada fai aventurar que estes trámites se vayan a acelerar. En todo caso, supoño que despois deste informe poderán argumentar, o gallases así, dende o Ministerio, que sí que é posible. O outro día decían ano 2030. Por lo tanto, o Consello coñeceu, por suposto, a sociedade a través dos medios de comunicación, este cronograma baseado en estimacións puramente obxectivas. O galla que se aceleren, pero para aceleralas, había que aceleralas inmediatamente. Ose, mellor que mañán, é reducir significativamente moitísimos prazos e incluso facer tramitacións especiais e excepcionais. Senón, a data normal, no mellor dos casos, estamos falando do ano 2034, insisto, para a saída sur, despois quedaría dende Porriño ata a fronteira portuguesa, sobre o cal, a día de hoxe, nada sabemos. Por lo tanto, o que compre seguir insistindo nunha realidade. A día de hoxe, eses prazos ditos pola parte española e, por lo tanto, por interese galego, son imposibles de cumplir e o gallá que esta constatación sirva para que se tomen decisións rápidas e todo cambie, pero, por desgracia, nada parece facer indicar que isto vai a ser así. Volvo a acordos de outras consellerías, a proposta da Consellería de Política Social. Hoxe aprobamos reforzar a colaboración que xa vimos mantendo na Xunta de Galicia con ATEGAL, que é a Asociación Cultural Galega de Formación Permanente de Adultos. Pois para que? Pois para que poidan seguir traballando as 8 aulas senior que traballan a día de hoxe en Galicia e que no ano 2024 superaron os 1.200 participantes en diferentes actividades de tipo cultural, ocupacional, saúde, lecer. Son 200.000 euros para que as persoas de maior idade poidan seguir beneficiándose das actividades nestas aulas senior feitas en colaboración con ATEGAL. Cambio de consellería, importante acordo relacionado cos agresións aos profesionais sanitarios que constatamos con sucesos especialmente reprobables, pero que somos perfectamente conscientes de que unha práctica habitual que dende a Xunta de Galicia debemos facer todo o posible para atallala ou, cando menos, disminuíla. Tomáronse medidas dunha maneira máis ou menos inmediata, pero agora queremos ir máis alá, darlle máis estabilidade, máis planificación a esta reacción, e o que fixemos hoxe no Consello da Xunta de Galicia foi acordar o inicio dos trámites, que agardemos que sexan o máis rápidos posibles, para reformar a Lei de Saúde de Galicia, que data do ano 2008,
con esta reforma o que queremos é incorporar un paquete de medidas para protexer os profesionais do Servicio Galego de Saúde fronte a calquera tipo de agresión física ou tamén verbal. Que novidades queremos introducir? Pois, por exemplo, que as herencias comuniquen de oficio á Fiscalía calquera agresión, aínda que a víctima non presente denuncia. Tamén habilitar a Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia para persoarse en todos os procedementos penais incoados por agresións a profesionais sanitarios. Tamén que a Xunta teña capacidade para sancionar de xeito administrativo o agresor, aínda que finalmente se considere que non hai infracción penal. E tamén que o Sergas poña a disposición das persoas que sufran estas agresións dos profesionais un servicio de axuda psicolóxica e a Asesoría Xurídica da Xunta un servicio de apoio legal. E tamén crear un rexistro de agresións no eido sanitario e promover plans de prevención para avaliar os riscos e saber en cada centro que medidas que non estean tomadas deban ser adoptadas. Xa, como decía, xa tomamos medidas de xeito inmediato que se están en marcha, ese grupo de traballo que está analizando e revisando os actuais protocolos, con independencia da modificación da lei. De abril a setembro vanse celebrar 24 cursos formativos para que máis de 4.000 profesionais dos Sergas saiban como actuar ante unha conducta desafiante, potencialmente agresiva, ou frente a unha agresión no centro de traballo, e tamén ampliar o número de espazos que contan cun botón de alerta. Hai moitos que só teñen, outros que non. Seguiremos ampliando a existencia dese dispositivo ata chegar, se posible, á totalidade dos centros sanitarios. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Emprego, fixemos tamén un balanzo e convocamos os novos cursos de microformación, as actividades de microformación que vimos impulsando nos últimos anos nas empresas, que son eses cursos de corta duración e moi focalizados nunha actividade concreta para permitir, sobre todo, a empresas que van lanzar unha nova actividade, darlle unha formación rápida os seus empregados. Bueno, no ano pasado foron 1.600 traballadores en 145 empresas as que se beneficiaron destas microformacións e lanzamos unha nova convocatoria por valor de 2 millóns para seguir facendo este tipo de cursos que cada vez teñen máis demanda e máis aceptación. E tamén a Consellería de Emprego presentou un balance con motivo do 8 de marzo, estamos achegando a esas datas sobre a situación laboral das mulleres en Galicia. Son datos do ano 2024, terán a súa disposición un informe máis detallado, pero algúns datos creo que significativos que lles paso a continuación a relatar, revelan, por exemplo, que en Galicia nunca houbo tantas mulleres traballando como actualmente, máis de 530.000, e que a taxa de paro feminino é a máis baixa dende o ano 2008. Outras cifras significativas: Galicia é a segunda comunidade autónoma con maior porcentaxe de mulleres sobre o total de persoas que están traballando. A taxa de actividade feminina medrou 10 puntos nos últimos 20 anos. E a nosa comunidade rexistra a menor fenda salarial de xénero de toda a serie histórica e está un punto por debaixo da media nacional. A serie histórica viría do ano 1999. E os sectores con maior presencia de traballadoras femininas son o sector terciario, a industria téxtil, a alimentación e a educación. Por tanto, son datos que poden indicar que imos polo bo camiño, pero, dende logo, tamén revelan que queda moitísimo traballo por facer e moitísima campo todavía por avanzar. Por iso, seguimos traballando, destinamos 20 millóns de euros para fomentar a inserción de colectivos prioritarios e o colectivo feminino no seu conxunto Hai unha liña específica de 7 millóns para mellorar a empregabilidade feminina e, por primeira vez, recordarán, o ano pasado, lanzamos unha axuda específica de casi 2 millóns de euros para promover a contratación de mulleres en eidos fortemente masculinizados. Máis de 6.000 persoas, outra medida, xa recibiron formación sobre igualdade no campus online que ten a Consellería de Emprego e, ademais, acordamos, ademais de darlle o visto bo este balance, lanzar un certificado que vai recoñecer as empresas e as entidades do terceiro sector que destaquen polo seu traballo a prol da igualdade laboral. Unha vez que este despregado e
en marcha este recoñecemento, este selo, dispoñer del, ser acreditado con este selo, vai dar máis posibilidades, máis puntos a hora de optar a axudas ou ofertas de contratación pública. Últimos acordos, antepenúltimo, a proposta da Consellería de Facenda os acordamos destinar ata un máximo de 23 millóns de euros para adquirir novo equipamento para ampliar a capacidade de almacenamento de datos na Administración autonómica. É necesario polo aumento de servizos digitais, pola velocidade casi vertixinosa o que avanzan as novas tecnoloxías e tamén a necesidade de seguridade digital dos datos e, polo tanto, hai que ir repoñendo material, imos adquirindo novo material máis avanzado tecnolóxicamente e estes 23 millóns de euros é un contrato marco, se ese sería o tope, del se irá dispoñendo según necesidades, pois vai supoñer mercar novas cabinas de almacenamento, discos de alto rendemento, directores de fibra. Todo isto vai instalado no Centro de Proceso de Datos que a Xunta de Galicia ten na Cidade de Cultura e tamén en San Caetano, e o que buscamos é lograr un acceso máis fiable e máis rápido aos datos, tanto accedereles como manesalos, maior seguridade fundamental na súa custodia e un mellor rendemento nas aplicacións das que dispoñemos. O noso obxectivo é avanzar cara a un novo digital que vai concentrar nun único punto todos os datos e a información que se establece na relación entre os cidadáns e a Administración da Xunta de Galicia. Por tanto, o obxectivo é que calquera galego poida consultar na carpeta cidadá, que terá o seu nome, toda a información que se xerou nas súas relacións entre el mesmo e a Administración, unha persoa física, unha persoa xurídica, e tamén esta adquisición de materiais va encarada hacia ese obxectivo. Pero o último acordo é un informe que presenta a Consellería de Economía en relación ao posible impacto que os posibles anunciados, é certo, arancéis por Estados Unidos poideran ter nas exportacións galegas. Tomando como referencia, vendo os anuncios, que podrían chegar a un 25%, e tendo tamén como referencia que hai aproximadamente 1 millar de empresas galegas que a día de hoxe exportan a Estados Unidos, delas, ademais, máis dunha terceira parte, 350, fano dunha maneira regular, é dicir, levan como mínimo 5 anos exportándose a este país. E tendo en conta tamén que os sectores máis representativos son o aluminio, os produtos vitivinícolas, os viños e tamén os bens de consumo, pois, digo, estes datos por enmarcar o informe. O primeiro dato significativo é que as vendas a Estados Unidos do conxunto das empresas exportadoras galegas son ao redor de 800 millóns de euros. É un 2,6% do total de exportacións, que, como saben, este ano volveu a batir un récord e superou, este ano, no ano 2024, volveu a batir un récord e superou os 31.000 millóns de euros. Por tanto, o conxunto das exportacións a Estados Unidos, a día de hoxe, exportacións directas, estou falando, que son as que serían obxecto de arancel, é de 800 millóns de euros. Se o arancel chegar ao 25%, que agardemos que non, se houbera arancel, o impacto sería de 200 millóns de euros. Dende logo, é unha cantidade apreciable, pero tamén hai que poñer en contexto que o que fai este informe co volumen total de exportación. Estamos falando dun 0,6% do total do que exportaron as empresas galegas no ano 2024. Por tanto, agardemos que o efecto sexa o máis limitado posible, se fora dun 25%, o máximo que se anuncia, chegaría a estas cifras que acabo de darlles. En todo caso, nos volvemos a acollernos a necesidade de que Europa sexa forte e firme en moitos aspectos. Estamos falando do aspecto comercial frente a posible imposición de arancéis e, en todo caso, que evitemos guerras comerciais que a ninguén beneficiaría e moito menos a unha comunidade autónoma exportadora como é Galicia. Hoxe acordamos tamén activar un observatorio de vixiancia respecto á política arancelaria que se anuncia a través da antena empresarial que o IGAP ten en Estados Unidos, concretamente na cidade de Miami, e que asesorará as empresas galegas e ofrecerá apoio técnico a información que desde aí se pode obter e sesións formativas e informativas no caso de que finalmente se establecera algún tipo de arancel. E ao mesmo tempo, ademais de
analizar este informe respecto ao impacto da posible política arancelaria nas exportacións galegas a Estados Unidos, a Xunta xa está traballando na estrategia de internacionalización 26-30, é dicir, a partir do ano que ven e durante os 5 anos seguintes, donde todo o que ten que ver con Mercosur, que ten algunhas ameazas e moitas grandes oportunidades, será moi importante. Recorden que este mesmo ano a Xunta de Galicia vai abrir unha nova oficina do IGAPE destinada á importación e, sobre todo, á exportación en Brasil e que estará a disposición, como vai estar a Antena de Miami, de todas as empresas, grandes empresas, PEMES, que queiran servirse da súa información, do que poida aportar na súa actividade exportadora. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo a Consellería de Política Social, ten que ver co plan de axilización e simplificación dos trámites de dependencia e discapacidade, ese plan de choque que, recordarán, foi presentado a finais do ano pasado. Dende a entrada en vigor deste plan, aumentaron casi un 60% as resolucións emitidas en materia de discapacidade e casi un 25% os expedientes resoltos en materia de dependencia. Xa están funcionando as novas xefaturas provinciais de discapacidade, unha por provincia que anunciamos, están funcionando, e xa se reforzou o persoal necesario para levar a cabo este plan de choque. Ademais, melloramos o sistema de citas, un aviso por móvil, e se non se obtén resposta unha chamada por teléfono, o caso de que o 60% dos convocados están asistindo ás citas, e queremos que siga subindo esta porcentaxe. En definitiva, seguimos traballando para, sempre recoñecimos que había un marxen de mellora amplio no tratamento destes expedientes, e o que imos facer, o que imos expoñer agora, vai expoñer a conselleira, é o balanzo e as perspectivas deste plan de choque unha vez que leva un par de meses xa en funcionamento. Bueno, pois moitas gracias, presidente. Seguir mellorando a atención á dependencia é un dos grandes obxectivos que nos fixamos para toda esta legislatura. O forte impulso que deu Galicia neste ámbito nos últimos 15 anos levou a que, na actualidade, a nosa comunidade autónoma sea unha das mellores con ratios de atención a nivel nacional. Temos nestes momentos un 98% de ratio de atención, que é 6 puntos máis que toda a media nacional. E isto foi posible gracias a que no ano 2009 multiplicamos por 3 o número de prazas sostidas con fondos públicos no ámbito residencial. Temos nestes momentos máis de 16.000 prazas e tamén fomos avanzando pouco a pouco de cara a esa universalización dos coidados. O fixemos coa posta en marcha dese bono coidado no fogar de 5.000 euros ao ano, 400 e pico euros cada mes, e do que cada mes se benefician xa 22.500 personas. Tamén o fixemos a través dese complemento adicional de 1.200 euros ao ano a maiores para todas as persoas que acudan a unha plaza residencial privada, e que nestes momentos temos máis de 8.000 persoas beneficiadas cada mes en Galicia. Apostamos, como non, pola creación de recursos innovadores, recursos pioneiros, como poden ser esas casas do maior. Temos nestes momentos 140 casas abertas en pleno funcionamento, espalladas por toda a xeografía galega. Polo tanto, son avances significativos que se teñen conseguido pese a ese reiterado incumprimento por parte do Goberno central de financiar o que debería de financiar, que é o 50% da factura de dependencia. Pero pese a todos estes atrancos, pese a ese incumprimento permanente por parte do Goberno central, en Galicia queremos seguir mellorando, queremos seguir avanzando para darlle resposta a todas as persoas que necesitan esa dependencia, ese recoñecemento da dependencia, pero sobre todo que o necesitan dunha forma áxil e dunha forma eficaz. Por iso, como decía o presidente da Xunta, fai pouco máis de 2 meses, o Consello aprobou un plan de axilización, un plan de simplificación dos trámites da dependencia e da discapacidade, no que nos fixamos 4 obxectivos que eran moi claros. En primeiro lugar, seguir mellorando o acceso aos servicios. En segundo lugar, darlle resposta ás necesidades que xorden do envellecemento
da poboación galega. En terceiro lugar, resolver todas as solicitudes de dependencia nun plazo máximo de 6 meses antes de que remate este ano 2025. En cuarto e último lugar, continuar priorizando expedientes exactamente igual que fai a Consellería de Sanidade para todas as persoas que necesitan esa axuda de dependencia, que a necesitan de forma urxente, pero que ademais nin tan sequera poden esperar esos 6 meses que nos acabamos de fixar para este ano 2025. Polo tanto, para cumprilos, este plan se centra en 7 liñas de actuación para reducir ao máximo a burocracia, que a veces embarulla e moitas veces complica o acceso ao sistema. Propuxémonos fixar un procedemento conxunto para a solicitude da dependencia e para a solicitude da discapacidade. Isto nos vai a permitir aforrar tempo, pero tamén aforrar moitos trámites, continuar mellorando o sistema de xestión de citas, polo tanto tamén iso é mellorar a atención a todas as persoas potencialmente dependentes, optimizar a xestión administrativa, reforzar ese importantísimo papel que teñen todos os servicios sociais dos concellos, que son a primeira porta, a porta de entrada de todas as persoas que necesitan axuda, atención, pero sobre todo que necesitan esa información de como acceder ao sistema de atención á dependencia. En sexto lugar, establecer un protocolo de colaboración entre a Consellería de Política Social e Igualdade e a Consellería de Sanidade, en concreto co Sergas, para optimizar este procedimento. En último lugar, elaborar un plan de formación para todas as persoas que traballan día a día neste ámbito. Pois ben, transcurridos 2 meses desde a aprobación en Consello deste plan, hoxe xa podemos presentar os primeiros resultados. Dende o 1 de xaneiro se resolveron 3.563 expedientes de dependencia, o que representan un 24% máis de expedientes con respecto ao mesmo período do ano anterior, e a estimación é que ata o 31 deste mes de marzo se poidan resolver outros 3.500 expedientes a maiores. É dicir, queremos rematar este primeiro trimestre do ano 2025 con 7.000 expedientes de dependencia resoltos. Polo que se refire ao dato de recoñecemento do grado da discapacidade, emitíronse nestes momentos 4.555 resolucións, o que supón un 57% máis que no mesmo período do ano anterior, e a previsión é que ao longo deste mes de marzo se resolvan outros 2.345 expedientes máis de discapacidade. É dicir, tamén rematar este mes de marzo con outros 7.000 expedientes de discapacidade resoltos. Pero tamén hai máis indicadores que nos reflicten o impacto positivo que está a ter este plan de choque, medidas que estamos poñendo en marcha nestes momentos. Dende o mes de xaneiro, dende 1 de xaneiro, se emitiron polo sistema da convalidación, polo sistema da homologación, 6.028 novas resolucións de recoñecemento ou revisión do grado da discapacidade a persoas con dependencia. Como saben, un sistema de convalidación, unha persoa con grado 1 ten o 33% da discapacidade, unha persoa que ten o grado 2 de dependencia ten o 66% do grado de discapacidade, e unha persoa que ten un grado 3 de dependencia ten o 100% da discapacidade de forma automática. É dicir, recapitulando, as previsións que temos para rematar o primeiro trimestre deste ano é con máis de 7.000 expedientes de dependencia resoltos e outros 13.000 expedientes de discapacidade. En total, en tan solo un trimestre, 20.000 expedientes se xuntamos dependencia e discapacidade. Este empuse ás valoracións se debe en gran medida a que conseguimos reducir ao máximo os trámites con ese novo modelo de solicitude conxunta que está previsto neste plan de choque e que está operativo dende os primeiros días do mes de xaneiro. Con este novo modelo xa non é necesario presentar xunto coa solicitude máis informes, senón que únicamente fai falta presentar o propio informe, o propio papel da solicitude, ningún outro documento adicional. Estes datos nos permiten ser optimistas en canto á forma e como están dándose eses primeiros frutos, eses resultados, este plan de choque. En canto á optimización da xestión administrativa,
Outra das liñas de actuación que están recollidas neste plan, cabe sinalar que nestes momentos xa están creadas esas 4 xefaturas de servicio da discapacidade, como habíamos comentado, unha por cada provincia, e tamén se reforzou o personal dos distintos departamentos territoriais segundo as necesidades específicas que tiña cada un destes departamentos. Se incorporaron xa neste momento 11 profesionais nos servicios de dependencia de toda Galicia. Pero, ademais destas novas incorporacións, se manteñen ata o ano 2027 os plans de reforzo do personal para as valoracións. Un plan de reforzo de personal que, como saben, remataba agora, se vai a estender ata o ano 2027. Son máis de 100 profesionais que van a continuar prestando os seus servicios na área da discapacidade e da dependencia. Polo tanto, un plan que recolle a realización da formación específica tanto para o persoal da propia Consellería de Política Social e Igualdade como tamén para o persoal dos centros de saúde e para os profesionais dos distintos concellos de Galicia. O contido desta formación se centra principalmente en aspectos como son os cambios normativos que fixemos dende a Xunta de Galicia, a actualización de todas as aplicacións, as ferramentas de información e tamén de asesoramento a todas as persoas que queren solicitar ese recoñecemento da dependencia ou da discapacidade e tamén como realizar esa presentación telemática de todas as solicitudes. A día de hoxe, o balance deste plan de formación é o seguinte. Xa se realizaron cursos de formación presencial para os profesionais dos equipos de valoración dos 4 departamentos territoriais, se desenvolveron 6 sesións formativas dirixidas especificamente á atención e á formación dos profesionais dos servicios sociais comunitarios e dos centros de saúde. En estas sesións participaron 870 profesionais dos distintos ámbitos. Estánse a desenvolver tamén seminarios web para o persoal administrativo e para todos os terapeutas ocupacionais. Estes seminarios que se están levando a cabo nestes momentos se centran no manexo de todas as novas aplicacións informáticas para a recepción e tamén para a tramitación das solicitudes e tamén a aplicación do baremo de mobilidade. A maiores no ámbito do persoal, estamos a implantar, como saben, un plan de produtividade con incentivos económicos que, ademais, é un plan de produtividade que está a ser moi ben acollido por parte dos profesionais. Aproximadamente o 70% do persoal dos servicios de dependencia e dos servicios de discapacidade xa amosaron a súa disposición para participar neste plan. Outro dos piares do plan é a mellora da xestión das citas. Tiñamos detectado, antes da entrada en vigor en este plan, que non facer esa correcta citación segundo as necesidades e as de cada persona usuario ou de cada persoa potencialmente dependente provocaba máis retrasos no proceso de recoñecemento e valoración da dependencia ou da discapacidade. Polo tanto, para evitar todo isto, implantamos un novo sistema de citación automática a través de mensaxes no teléfono móvil co obxectivo que ten axendar todas as citas de maneira consensuada cas familias. É dicir, non é a Xunta de Galicia a que lle pon solamente unha cita á persoa e se non pode, vólvese a citar, senón que de forma xa automática se vai consensuando con esas familias cal é o mellor día para a persoa para poder citalas. Polo tanto, non pasan cousas que ata agora poderían pasar, como é que unha persoa non poida acudir á cita ou se ese día lle viña mal, pois esa cita se perdía. Nos 2 meses que leva funcionando este sistema, máis do 60% das persoas que recibiron esa mensaxe nos seus teléfonos móviles confirmaron ou modificaron esa cita que se lle propoñía. Pero, ademais, este plan tamén aborda 3 cuestións que son moi importantes para continuar mellorando o sistema de atención á dependencia, como son a coordinación sociosanitaria, como é o traballo dos servicios sociais dos distintos concellos de Galicia e tamén, como decíamos, esa atención prioritaria, priorizar expedientes, priorizar necesidades para as persoas maiores de 80 anos, así como ese recoñecemento automático do grado 3 de dependencia para todas as persoas encamadas, para todas as persoas que teñen ou que padecen cánceres terminais, para todas as persoas que teñen Parkinson en fase 5 ou tetraplexia.
Ao respecto da primeira cuestión, está xa elaborado ese protocolo de colaboración co Sergas, un protocolo que se asinará nos vindeiros días e que permitirá cruzar de forma automática toda esa información que é necesaria para continuar avanzando na tramitación dun expediente de valoración da dependencia. Cal é a principal vantaxe? Pois a principal vantaxe é que para o usuario é que se elimina de forma permanente esa necesidade que tiña a persona maior ou a familia de acudir ao seu médico de cabecera para solicitar ese informe de saúde por parte do Sergas. Senón que agora todos os profesionais dos servicios de dependencia poderán xa solicitar de oficio electrónicamente esos informes de saúde ao Sergas, pero tamén os usuarios terán información sobre como está avanzando este proceso a través da aplicación Sergas Móvil. En canto aos servicios sociais comunitarios, pois este plan tamén reforza o papel destes servicios que, como decíamos, son a porta de entrada dunha persoa maior ou dunha familia. Reducimos de forma moi importante as súas tarefas administrativas e as súas tarefas burocráticas para que se poidan centrar no realmente importante que é no asesoramento e na información que se lle dan ás persoas maiores e a todas as familias que necesitan dunha prestación ou dun recurso. O que pretendemos e o que queremos é que os traballadores sociais guíen a todas as persoas maiores neste procedimento, que informen de todos os servicios e as prestacións que teñen dispoñibles en ese momento, que sigan facendo ese seguimento de cada expediente, de cada caso, pero sobre todo tamén que poidan presentar eles en nome da persona maior ou desa familia esa solicitude de dependencia. E, por último, no que atixe a atención preferente, con este novo plan teñen prioridade na atención, como decíamos, todas as persoas maiores de 80 anos, as persoas que padecen enfermidades crueles e devastadoras, como pode ser a ELA, pero tamén seguimos mantendo todos os colectivos prioritarios que tiñan até este momento, como son as emerxencias sociais, os nenos menores de 3 anos, e agora tamén, como anunciamos, de forma automática e sen pasar por esa valoración, se dará o grado 3 de dependencia a todas as persoas que padecen cánceres terminales, encamadas, Parkinson en fase 5 ou tamén unha tetraplexia. En definitiva, estes son os primeiros plazos dun plan moi ambicioso que elaboramos dende a Xunta de Galicia. O que queremos é seguir mellorando o acceso de todas as galegas e galegos ao sistema de atención á dependencia e que teñan canto antes esos servicios ou esas prestacións que necesitan. Os datos deste primeiro balance, como decíamos, apenas 2 meses despois de entrar en vigor, son moi positivos e nos indican que estamos na boa dirección, pero tamén vamos a continuar insistindo dende a Xunta de Galicia na necesidade de que o Goberno central cumpra o que di a lei, que é esa financiación a partes iguales entre as comunidades autónomas e o Goberno central. Porque o financiamento actual é insuficiente, está desequilibrado con respecto ao que aportamos dende a Xunta de Galicia. Pero non solamente está desequilibrado, sino que o Goberno central, en lugar de ir incrementando ano a ano a aportación á Xunta de Galicia para chegar a ese 50%, esa aportación por parte do Goberno central vai diminuindo. Se no ano 2023 o Goberno central lle aportaba á Xunta de Galicia un 40% dos fondos da dependencia, no ano 2024 diminuiu ata o 34,9%, é dicir, 15 puntos menos do que lle corresponde. En definitiva, a realidade é que, ano tras ano, a débeda do Goberno central con Galicia continúa aumentando e nestes momentos, como ben saben, xa supera os 2.500 millóns de euros. Polo tanto, a vindeira semana que estou convocada a un Consello Territorial en Madrid, reclamareille de novo ao ministro dúas cuestións que entendemos que son fundamentais. En primeiro lugar, a actualización dos baremos, que son normativa estatal, os baremos que se aplican para determinar se unha persoa é dependiente ou non, creemos que están desactualizados. En segundo lugar, reclamarlle unha vez máis que cumpra con esa débeda que ten o Goberno central con todos os galegos en materia de dependencia. Pois estas son as principais novidades do plan de choque e, quedo a vosa disposición para calquer dúbida. Bos días, conselleira. Eu quería preguntarlle, este plan do que fala da agilización da burocracia para
digamos, que reciban o visto bo os informes que autorizan a prestación. Sin embargo, unha vez que un dependente ten unha resolución, a media de espera para ter o servicio supera os 300 días. Non sei como están esas cifras e como se pode mellorar que chegue a atención a eses dependentes. Gracias. Ben, pois como xa comentáramos, neste plan de choque non solamente está a axilización da burocracia, é dicir, valorar unha persoa antes posible, como estamos facendo nestes momentos, pois eliminando moitos trámites, non fai falta ese informe médico e ese informe social, senón que agora con este plan de choque, unha vez que unha persoa reciba esa valoración da dependencia, recibe automáticamente tamén ese programa individualizado de atención e se a prestación ou o servicio ao que quere acceder non está disponible nestes momentos, se concederá unha axuda económica dende a Xunta de Galicia e unha vez que este disponible o servicio público acudirá a ela. É dicir, todas as persoas, unha vez que teñen o recoñecemento da dependencia, levarán consigo xa de forma automática unha prestación económica por parte da Xunta de Galicia. Conselleira, sobre a cuestión da débeda, o Goberno, a última vez que se pronunciou sobre ela, dixo que non a recoñecía. Quería preguntarle sobre iso e sobre que outras medidas barallan para reclamala. Non sei se poderá un xulgado ou outro xeito. Gracias. Ben, son moitas as veces, son moitos os anos en que o Goberno Central pois nos fala do financiamento a partes iguais que o que di a lei. Hai uns meses o propio ministro Bustinduí de Servicios Sociais recoñecía que o seu compromiso era continuar incrementando esa aportación por parte do Goberno Central. Ben, en primeiro lugar, non é o seu compromiso, é o seu deber legal, o di a propia lei de dependencia, o cumprimento da financiación a partes iguais. En segundo lugar, son 2.500 millóns de euros que se lleva a Galicia, pero tamén a moitas comunidades autónomas, a todas as comunidades autónomas, porque non cumpre con ningunha comunidade. En terceiro lugar, que non é certo, senón que é falso, que o Goberno Central continúe incrementando os fondos da dependencia, senón, como acabamos de comentar, no ano 2023 aportaba un 40%, no ano 2024 un 34,9%. Co cal, o Goberno Central o que non pode facer é continuar poñéndonos máis obrigas ás comunidades autónomas, máis obrigas aos concellos, como pode ser ese servicio de axuda no fogar, no que o Goberno Central incrementa horas. Ahora, con esa nova lei de dependencia, con esa modificación da lei, o que pretende é que os profesionais do servicio de axuda no fogar poidan acompañar a unha persoa dependente, pois ao médico ou acompañalo a facer a compra, pero sen consultarnos antes as comunidades autónomas, pero sobre todo sen consultar cos concellos se van a dispoñer, primeiro, de financiamento, segundo, se van a dispoñer de todo ese persoal que vai a ser necesario. Co cal o Goberno sigue instalado no eu invito e ti pagas, o que é inadmisible dende a Xunta de Galicia. Moi boas, conselleira. Unha cuestión sobre un tema que non está relacionado con isto. Pasadas un par de semanas sobre a denuncia que fixo en redes polo panfleto no que aparecía vostede dicindo que iba de rebaixas e que estaba moi cansada, que andaba por aí circulando da figa para chamar a unha manifestación. Que valoración fai logo de que destas 2 semanas non se manifestase nin da CIGA, nin do BNG en contra da mensaxe ou se o fixeron? Pois a verdade é que me doe moito, pero sobre todo me doe moito como muller que Ana Pontón non se atreva a condenar o machismo. E, sobre todo, que non se atreva a condenar o machismo cando é nacionalista. Polo tanto, eu supoño, espero, é posible, que ao mellor a señora Pontón ou algunhas das súas compañeiras viviron en algún momento episodios machistas, tanto dentro como fora do seu partido. Polo tanto, eu me pregunto que pasa? Que solamente sufren machismo as mulleres cando son nacionalistas ou cando son de esquerdas? E cando nos pasa a outras mulleres, elas non salen en defensa desas outras mulleres? Mire, son moitos os meses nos que levamos traballando para poñer en marcha medidas, para traballar de cara a ese 8M, poñendo en marcha unha campaña moi forte, poñendo en marcha distintos actos, pero, dende logo, van a ser inútiles se as mulleres non estamos unidas frente ao machismo. E a verdade é que é decepcionante e que é moi triste o comportamento que está tendo a señora Pontón. Bueno, moitas gracias.
Boa tarde, presidente. A semana pasada o Partido Popular votou no Parlamento Galego contra o traspaso das competencias de tráfico a Galicia. A este respecto, quería facerlle dúas cuestións. A primeira é como se explica ou como argumenta que o Partido Popular aquí manteña unha postura diferente a ese respecto do que ten o Partido Popular noutros territorios, como pode ser Cataluña, Canarias ou País Vasco, onde se defende esa transferencia de competencias para a súa policía. A segunda é como argumenta a propia actitud actual do Partido Popular en Galicia respecto a que o Partido Popular en Galicia tiña ata non hai tanto, non? Cando sí que defendía esa transferencia de tráfico, e incluso un Consello da Xunta presidido por Manuel Fraga facía esa demanda, non? E lograba o apoio unánime do Partido Popular incluído a esa petición, porque ora non. Grazas. Sí, mire, o Goberno da Xunta de Galicia defende o que cree que convinte para Galicia. É dicir, en cada momento, bueno, vostede remontase nada máis e nada menos que a época de Manuel Fraga, por tanto, as circunstancias poden mudar durante todo ese tempo e, en todo caso, a mí o que me corresponde avaliar as actuais, determinar o que creo que máis lle convén o interese público e moito máis con independencia do que pensen outros gobernos ou compañeiros de partido noutras comunidades autónomas. Cada un saberá na súa comunidade autónoma o que convinte. Desde logo, eu non me podo sentir suxeito nin por as decisións que se poderon tomar hai moito tempo, se entendo que as circunstancias son outras ou que convén esta decisión, imagínese, moito máis polo que se poida decidir noutras comunidades autónomas. Eu teño claro que o que necesita Galicia agora mesmo é completar a súa unidade de policía adscrita. Teñemos escoitado moitas veces, tanto a min como o Consello de Presidencia, decíamos outro día, decía tamén o Ministerio do Interior, que estamos mantendo contactos directos ao máis alto nivel expoñendo esta reivindicación necesaria. Por lo tanto, creo que o que hai que facer é o que ahora mesmo é necesario moito máis alá de esta reivindicación. Supoño que algúns no Partido Socialista están esperando este tipo de argumentos para non facer nin unha cousa nin a outra. Por lo tanto, eu o que pido é o que estou dicindo agora mesmo, que creo que é o que é necesario agora mesmo para Galicia. Sobre o seu compañeiro de partido, Carlos Mazón, queríalle preguntar se pensa que ten que haber unha reflexión interna no seu partido pola situación que se está xerando. Hai enquisas que din que está arrastrando a valoración do PP. Tamén lle quería preguntar se pensa que se pode manter no seu posto, se pensa que debería dimitir. Se vostede se vise nunha situación similar, por exemplo, pasalle que está saindo á rúa e recibendo con berros pedindo a súa dimisión, hai manifestacións pedindo a súa dimisión, vostede que faría neste caso? E, por último, quero lle preguntar se está en contacto con el, se vostede falou sobre a súa situación ou cando foi a última vez que estivo en contacto con el por este asunto. Grazas. Mire, respecto a non poder sair á rúa, temos o campeón de todo iso, que é o presidente do Goberno, e en ningún caso se plantexa dimitir. O sea, que se ese fora o criterio, aí está o mellor exemplo de que eso parece ser que non é moi importante. O presidente do Goberno hai moito tempo que non pode sair á rúa sin ser abucheado dun xeito, diría que, xeralizado. Respecto ao que ten que facer o presidente da Generalitat, ele ten que tomar a decisión. El dixo que a súa continuidade quedaba suxeita á reconstrución de Valencia e, polo tanto, el mesmo o dixo a súa efectividade, a súa eficacia nesa reconstrucción a que ten que determinar ou non a súa continuidade. Un pouco máis podo decir. E respecto a si falo con el, a última vez que estuve con el na reunión en Asturias, que tivemos aí algo máis dun mes despois do Nadal, e pois ali non só falou comigo, falou con todos, denos as súas razóns e a súa visión de como estaba todo nese momento, o que pasara, o que tiña que facer, as súas perspectivas de futuro, e dende entón é certo que non volvín a falar con el, pero non quero decir que en calquer momento poida coincidir, pero a última vez que falamos directamente foi haberá algo máis dun mes. Bueno, eu creo que todos os partidos en todo momento están facendo reflexións sobre todo o que lles afecta, e, por lo tanto, isto non creo que sexa ninguna novidade.
Bos días, presidente. O conselleiro de Sanidade dicía a semana pasada que se habría a posibilidade de que o quinto e sexto curso do grau de Medicina se impartise fora de Santiago. Tanto o decano como o reitor da USC dixeron que non semella a mellor das ideas. Contempla a Xunta levar adiante eses plans? Mire, isto é verdad que é unha proposta que está no seu inicio. A Facultade de Medicina de Santiago é a máis grande de todo o país, a máis grande de España. Por lo tanto, este número importante de alumnos é a decisión consensuada por todos os reitores no seu momento e mantida por os sucesivos equipos reitorais de que houbera unha única Facultade de Medicina con sede en Santiago e dependente da Universidade de Santiago de Compostela, tiña que ser compatible para que lo funcionase coa necesaria extensión da actividade docente no resto do territorio galego e, ademais, aproveitando o potencial dos magníficos profesionais, o potencial docente dos magníficos profesionais que están traballando nos diferentes centros sanitarios en Galicia. Por lo tanto, aquí o que se trata é de ter o persoal, os futuros médicos e médicas mellor formados posibles. Por tanto, se isto pódese facer estendendo a docencia máis alá do que está actualmente, en máis cursos dos que están actualmente, por certo que algún curso, o último curso xa se pode facer fora de Santiago, eu creo que unha boa cousa, sinceramente, cando propón a Consellería de Sanidade, é pensando niso, e ninguén tense que sentir agredido, nin pensar que iso vai disminuir a calidade de docencia, antes ben o contrario. Dito isto, unha proposta inicial a que lle queda moito por avanzar, dando por sentado, que iso a min a día de hoxe me parece indiscutible, que a centralización nunha única facultade de medicina, iso debe seguir así. Outra cousa é como se planifica a docencia para precisamente poder mellorala e que os estudantes reciban a mellor formación posible. Bos días. Eu quería preguntarlle se os convoca a usted, ou sería o conselleiro de Facenda, a ministra de Hacienda, para preguntarlles se van a aceptar ou non a condonación da débeda. Que vai responder Galicia? Gracias. Pois estaríame convocando a mesma ministra que hai apenas un ano en Galicia alporizábase toda e decía que mentíamos e que estábamos inventando que houbera unha condonación. Por lo tanto, fíxese vostede que seriedade na convocatoria. No momento, eu que lle diría é que pasa co financiamento autonómico. E se, como nos temeamos, primeiro, isto sirve para, aproveitaría para decirlle eso, sirve a ela e ao seu goberno para esquecerse de que o financiamento autonómico que realmente importa, borraron no último Consello de Política Fiscal e Financiera, por tanto, hai que retomarlo, eso é o que nos importamos. Aproveitaría para decirlle tamén se os 4.000 millóns de euros que, según a señora Pontón e o señor Besteiro, teríamos disponibles para gastar en moitos propósitos que eles mesmos mencionaban. É así, porque se é así, diríalle que, por suposto que sí. E preguntaríalle tamén se isto, como nos tememos, non é a primeira parte do pacto que teñen co independentismo catalán, primeiro, condonarlles a débeda e, segundo, facer un concerto singular. E, de paso, tamén preguntaríalle os criterios polos que está calculada esta condonación e por que cada galego, ao final, vai ter que pagar 220 euros máis de débeda. Asumiría 220 máis de débeda, trasladada, é certo, outro goberno, pero sigue non só existindo, senón que aumenta para cada galego, e por que a outros se lles condona moito máis que a Galicia. Moi ben, moitas gracias. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra.